Mediante este acto simbólico de sinatura, Amicos e Gealsa volven facer oficial unha colaboración que se remonta xa máis aló dunha década. A aposta de Gealsa pola inclusión e o apoio ás persoas con discapacidade permitiu a Amicos non só contar cos máis avanzados equipamentos de estimulación sensorial, senón que tamén abriu a porta á inserción laboral a través da fábrica social da entidade. Fai máis de 10 anos que viñemos a apostar por este proxecto, por aquela aula de estimulación sensorial que poñedes en marcha e que financiamos naquele momento gracias ao impulso do noso presidente fundador, Jesús Alonso, que foi a primeira persoa dentro da compañía que creou no proxecto de Amicos. E dende aquela seguimos desenvolvendo cada vez máis programas de integración, como ben decías antes, a fábrica social que empezou como un proxecto de Nadal, aquelas primeiras caixas de Nadal que se fixeron en Oleiros, e dende aquel momento pois vimos que aquelas caixas tiñan un valor especial. Aquel ano démonos conta que o agasallo de Nadal xa non era só o agasallo importante polo que levaba dentro, senón por quen o había construído, que nos había axudado a leválo a cabo. O convenio axuda tamén a financiar programas de integración como o de Badabun Patios Felices, que terá a súa máxima expresión o 1 de decembro coa celebración do Festirititi. Nese Festirititi, que está dentro do programa Badabun e Patios Happy, que ten que ver con romper as barreiras de integración, traballar por previr o bullying e a integración máis normalizada das persoas con discapacidade cos nenos, non? Con esa población máis nova que vai construir os futuros cidadáns para que salan concienciados con unha visión diferente da discapacidade e, sobre todo, o fagamos de maneira divertida e o fagamos xogando, que é unha maneira de construir diferente e no que demais sensibilizas e a penetración da sensibilización á experiencial é moi transversal e, ademais, é moi cercana a grandes logros, non? Neste camiño conxunto iniciado xa hai máis de 10 anos por Amicos e Gealsa, quedan aínda moitos quilómetros por percorrer. O grupo empresarial, a través do seu programa de responsabilidade social corporativa WISI, seguirá a apoiar a Amicos na busca de novas metas que melloren a calidade de vida das persoas con discapacidade.